Para min, os futuros urbanos son un estado de ánimo diario, é dicir, uns días penso unhas cousas e noutros reflexiono de maneira distinta. Ás veces penso que todo será un pouco caótico e que teremos unha especie de cidade ao estilo distópico de José Luis Cuerda, non? En Tiempo Despois, na súa novela Tempo Despois. Pero outras veces reflexiono de outro xeito, son menos catastrofista e penso que as cidades seguramente se modificarán ou variarán moito menos do que parece, seguirán sendo espacios de confrontación, de reclamación, o que sí que seguramente expandiránse os modos de vida urbanos moito máis alá do que na actualidade, enfrentándose a espazos que quedarán baleiros. Será tamén un escaparate seguramente do poder económico imperante, do sistema económico, do paradigma dese momento, e serán lugares, eso sí, penso, máis deshumanizados, no que os ritmos de vida, sobre todo por temas económicos e laborais, condicionarán determinadas franxas horarias, noutras a cidade tamén presentará certa soidade, e en moitas ocasións iremos cunha pantalla adiante da cara, como zombis vagando polas súas rúas, máis preocupados polas circunstancias que están noutra escala espacial que na propia cidade na que vivimos todos os días.